Boas. Alfonso Gómez Cruz naceu na Coruña perto da Costa do Morte, en Corme. A súa nai e o seu pai emigraron a Suiza nos anos 60, levárono de pequeno, aínda que voltou cos seus avós a Galiza ata cumprir os 14 anos. O seu avó foi represaliado pola dictadura franquista, logo falaremos diso. Cando aos seus 14 anos viaxou a Xenebra para emigrar definitivamente. É economista, foi director adxunto entre 2010 e 2020 do Conservatorio Popular de Música, Danza e Teatro, membro do Comité da Liga Suiza de Dereitos Humanos. Exerceu como administrador delegado do Comité Internacional da Cruz Vermella, destinado no Sudán, Somalia, Irán, nos Balcáns, Centroamérica. Acadou a alcaldía de Xenebra 2 veces. Nesta, hoxe, forma parte do executivo do Axuntamento do Xenebra. Con nos, Alfonso Gómez. A primeira pregunta, si allí con a maneira de selo, que facemos na nosa canle, é o que pasa cando voltamos para lo rural, para a aldea. Se ti vas, Alfonso, por Corme, te sentas aí nunha cadeira frente á igrexa e coas miras as túas campás e logo veñe alguén que non che coñece e te pregunta, como preguntamos as galegas e os galegos, e ti de quen ves? Que respostas? E ti de quen és? Si lle digo moitas veces, ahora non sei, pero hai uns anos se dicía que me chamaba Alfonso Gómez, moitas veces a xente non sabía, porque Alfonso Gómez Cruz, bueno, pero nunca dicía eso, generalmente dicía eu son o fillo de Milita, de Lola, de Aurea. Milita é a miña nai, Lola era a miña avoa e Aurea era a miña bisaboa. Entón, toda esa trayectoria femenina, pois me daba enseguida a conocer a xente que me preguntaba e ti de quen és? Tes alcume da tua familia? No meu caso somos troiteiros, eso non, simplemente o fillo da Milita. Sí, bueno, ahora me conocen máis como, claro, como o alcalde de Xinebra, porque como houve moitos artículos, a menudo aínda pois teño algunha que outra entrevista ou recepción, de vez en cando tamén se me deu un premio, bueno, en fin, pola Concordia, etcétera, pois se me conoce. Pero en Corme todo o mundo conoce miña nai, porque vive ali, sí, me siguen conocendo como fillo de Milita. Ainda hai moita xente que a veces ainda me confunden con meu tío, porque ten 10 anos máis que min, o sea, casi somos da mesma quinta, casi. Sí. Entonces, a veces hasta me din, pero ti és o irmán de Milita. Digo, no, son o fillo. Non, fillo. Non, son o fillo. A tes con ti agora a Milita, non? Sí, miña nai vive en Corme, sigue vivindo en Corme, ten 85 anos, está eu digo en plena forma, cando lle digo que está en plena forma, me di, como está en plena forma, home, que teño 85 anos. Pero está ben, home, ten algún que outro pequeno problema, pero sigue moi atenta, moi viva, moi activa, quizás un pouco hiperactiva, xa lle digo a menudo que ten que, bueno, descansar, fai moitas cousas. Ademais, cando vou de vacacións, eu
cando vou de vacacións vou ca miña muller, que é suiza, que tamén é unha hiperactiva. Entonces, entre as dúas, se ven ademais a filla, pois eso xa é o máximo. Ao final das vacacións necesito unha semana para descansar, porque teño na casa mulleres hiperactivas. Hiperactivas como a ti, tú tamén pasaches vindo un pouco a tua historia dende moi pequeno emigraches, non? E logo, axiña comenzaches a militar no Partido Socialista de moi novo, non? Aí en Suiza. Sí. Bueno, eu vivín co meu avó. Meus pais emigraron no 61. Eu me quedei a vivir co meu avó, que era o mestre, mestre do pobo. Meu avó era un mestre republicano que foi represaliado pola ditadura de Franco. Estuvo na cárcel, en fin, viñeron a buscar para supoñemos que era para dar un paseo, como se dicía daquela. Sí. Entonces sempre estuvemos moi activos en política desde moi noviño. Eu sempre conto que me recordo vivía con meu avó a mediodía non tiñamos televisión, poñía a radio para oír as noticias, entón miña avoa se levantaba e pechaba as ventanas para que non se oíra desde fora os comentarios que el facía sobre as noticias da radio oficial. Entonces sempre fui moi activo, moi perto da política. Cheguei a Xinebra de maneira definitiva no 74, meus pais estaban xa aquí. Porque fuches de pequeno, non? Aos 5 anos se voltaches. Eso, de 5 a 8 estuve vivindo con eles, fun a escola primaria aquí, entonces xa falaba un poquinho francés, por eso falo relativamente ben o francés, sin acento, etcétera. E aos 9 anos me volvín pa Lons, estuve un ano en Corme vivindo con meu avó, e logo foi un ano maravilloso, porque no 69 esos pequenos povos galegos non había coches, en fin, era o fin do mundo, era Finisterre, Finisterra realmente, estamos moi perto de Finisterre, estamos na Costa da Morte. E volvín, despois estuve de interno na Coruña, pero foi un internado, sempre o digo, moi suave para min, con moita libertad, no centro da cidade, salíamos mismos, de vez en cando salía solo, íbame a comprar unha revista, un bocadillo, un bocata, en fin. Pero vim para aquí de maneira definitiva aos 14 anos. Entonces empecé a militar, primeiro, bueno, máis que militante, era perto de organizacións da extrema esquerda, e logo pois entrei no Partido Socialista aos 20 anos, no 1980 hasta o 1988, no cal me marchei non só do Partido Socialista, pero de Suiza, porque empecé a traballar ca Cruz Vermella. E cando volvín para aquí, pois quixen volver a militar. Había evolucionado ou cambiado un pouco, non importa, a problemática ecoloxista me había chamado moito máis a atención, entonces entrei no Partido Ecoloxista, nos Verdes, que había cambiado durante estes últimos anos, tomando opcións, digamos, máis sociales, moito máis pertos da esquerda, con posicións mismo a veces máis radicales que o Partido Socialista. E así foi que no 99, 98, 99 entrei no Partido dos Verdes. E, bueno, pois nunca pensei en facer unha carreira como seguir política, pero sempre fui un militante con responsabilidades, fui un presidente da sección de Ginebra do Partido dos Verdes. Pouco a pouco pois se me pidiu de presentarme como concelleiro municipal, e logo pois con o que chamamos concelleiro administrativo, que é como alcalde. Entonces, a partir do ano 2020 estou en ese cargo, un cargo que dura 5 anos, de 2020 a 2025, houbo eleccións no 25,
volvín a salir elegido, somos 5 membros do Executivo, de conselleiros administrativos, salín en segunda posición, a voto mayoritario, non proporcional, hasta 2030. Sí. 2030 seguramente deixarei, porque xa é tempo que veñan outra xuventú agora. Outra xuventude, claro. Acadaches sí. Hei de seguir militando, pero non con cargos, hei de volver a ser simple militante, traballar. Sempre traballei moito en asociacións de dereitos humanos, de axuda, pero tamén asociacións ecoloxistas. Seguirei seguramente, mentres teña forza, de unha maneira ou de outra, seguir militando. Acadaches, entón, o que sería a alcaldía 2 veces, non? Sí, porque o Executivo é elexido para cada 5 anos. E dentro dese Executivo somos 5, hai 2 ecoloxistas, 2 socialistas, 2 socialistas e unha centrista. Somos 5, son 4 mulleres e un home, unha maioría feminina no Executivo da ciudad. E cada ano, dentro da ciudad, temos o cargo oficial, digamos, honorífico, máis ben, de ser alcalde. Cando estamos no estranxeiro, como é un sistema moi peculiar que temos aquí, como en Suiza, tamén o presidente da Confederación cambia cada ano, hai 7 ministros e cada un é presidente cada ano, pois sempre dicimos que somos alcaldes, representamos a cidade de Xinebra. Oficialmente fun alcalde aquí o ano pasado e hai 3 anos. Porque non se pode ser 2 anos seguidos. Para nós as nais son tudo, non? Nese momento, no primeiro, penso que no segundo tamén, que fixeches os actos correspondentes, as celebracións, tiveches con ti a tua nai, foi, por lo que en liña, moi emotivo, non? O himno do antergo reino galego en Suiza. Conta un pouco iso, que está nas redes, pero vou escoitarlo das túas propias palabras. A primeira vez que fun elexido foi en maio, en abril, foron os resultados, o cargo empezaba en xuño do 2020. Daquela, como recordades, había a pandemia do COVID. Entonces, eu fun elixido o 7 de abril, meu pai xa estaba enfermo do COVID, pero estaba totalmente consciente, entonces tamén aprendí a miña elección. Meu pai morreu unha semana máis tarde, 10 días máis tarde, do 8 de abril, morreu do COVID. E había prometido... Tuto. Como? Tuto, chamábase Tuto, non? Chamábalo Tuto, sí. Fui un dos primeiros. Ele já había prometido a meu pai que había de vir para a toma de posesión. Entonces, a toma de posesión foi o 1 de xuño. Miña nai estaba a Europa cerrada, pero miña nai fixo algo extraordinario. Un amigo a levou desde Corme, de onde somos, hasta Coruña, en coche. Ali conseguiu, había moi pouca xente, coller un tren que a levou hasta Vigo, o sur de Galicia, donde esperaba un taxi que había organizado cos amigos que de Vigo a levou hasta o Porto, donde lle habían conseguido tamén os seus amigos un billete de avión de Oporto, do único vuelo que viña para Suiza de toda Europa, porque viña con xornaleiros para traballar na vendimia, de Oporto hasta Zúrich. A Zúrich foi a buscar miña irmá, levoulle 14 horas, pero veu o 1 de xuño, o único, porque estaba prohibido que a xente viñese á catedral, estábamos todos moi separados, e a policía, cando había, dixo, usted non pode entrar. Entón, expliquei, e mira, non pode ser, porque mira o que fixo miña nai. E, bueno, a deixaron entrar, era a única ali nun rinconciño da catedral de Xinebra.
E logo volvío os días máis tarde, xa un pouco máis, estaba un pouco máis aberto para a festa máis oficial, que é a principios do mes de xulio, finales de xuño, volvío, non, xa estaba aquí, entonces aí xa estaba máis aberta, no, estou confundindo as fechas. Volví no 2024, porque fui no 2024 en que collín o cargo oficial Claro. de alcalde aquí. E volví, aí xa estaba máis aberto. Entón, en un pequeno acto se invitan bueno, grupos e tal. E había 3 grupos, e un do grupo foi a Irmandade Galega de Xinebra, que ten un grupo de gaiteiros moi bonito. Entonces me pediron lle dixen que peza quería que tocasen, e lle dixen, solo hai 2 que me encantaría que tocasedes. Unha que me encanta, que é o himno do antigo Reino de Galiza, que é precioso, e outro é o himno de Ginebra, que se chama O Sequelenó, que lle vai moi ben ca gaita galega, entonces o aprenderon e tocaron os 2. E estaba a miña nai, estaba tamén, claro, ao final A irmá tamén, non? estaba a Naquela, miña nai, bueno, estaba toda a familia, claro, a estaba a familia, claro. miña irmá, estaba a Ana Miranda, E había amigos, claro. moita xente da comunidade galega, e toda a familia, claro, e compañeros meus. Isto foi unha festa, facía moi bo tempo, moi bonita, bueno, a miña nai, pois, he conocido porque hai varias bueno, pequenas películas na red onde se ve ela bailando unha muiñeira con 82 anos. Está en plena forma, está ben. A Sí. ver, si podo chegar á mesma edade, as mesmas condicións que ela, pois estaría moi feliz. Te lembras que che dixo nesa oportunidade? No, Na túa non houbo intimidade? non houbo nada de particular, sino que tuvo un pensamento para meu pai, que lle diría, a teu pai lle houbese gustado tanto estar aquí, claro. Pero bueno, é así a vida, é lei de vida, como dicimos nós. Eh, Ujú. pero pensou moito en seu pai, meu avó, claro, que era tamén un republicano, militante político, e meu pai que como ela decía, pois mira, fomos emigrantes, viñemos aquí como emigrantes, que non era xente de necesidade, meus pais tiñan e teñen, a miña nai ainda hoxe, unha gran calidad, que eran e son e é xente con un gran afán de aprender, de saber cousas novas. Por eso lle fui tamén moi ben aquí, porque colleron responsabilidades. Eran moi noviños cando chegaron. A miña nai tiña 19 anos e meu pai Claro. 24. Ganas de comer a vida. Lle resultou moi ben. Sempre di a miña nai, Suiza comportouse moi ben con nós, tenlle moita gratitud, e se considera ela moi suiza. E cando había partidos do Mundial, porque estamos en eso actualmente, Sí. cando houve aquel partido entre Suiza e España, en plan tamén un pouco coña, pois puxeron no balcón da casa a bandeira suiza, a bandeira suiza, para mostrar que pero é un cariño que os galegos lle temos moito, non solamente a Suiza, eso se nota cando se vai a Galiza, polos nomes dos hoteles, dos bares, Claro. Bos Aires, Montevideo, hoxe Xinebra, Basilea, etcétera, etcétera. A xente que moitas veces pois volvió, lle puxo os nomes de onde estuveron, porque moitos deles, home, hai xente con malos recordos, a migración sempre é Claro, complicada, claro.
pero moitos galegos teñen moi bons recordos da súa estancia. E aquí sigue habendo comunidades galegas moi importantes. Estuve en Delemón, comunidade galega moi importante, aquí mesmo en Xinebra, unha comunidade galega Sí, sigue moi importante. Sobre todo, hoxe en día, os fillos e os netos dos galegos que viñeron moito nos anos 60, 70, que hoxe están aquí, que están vinculados ca vida política, ca vida económica, ca vida social de Xinebra, e se ve, eu encontro galegos a menudo, ainda hoxe pola mañán estuven cos equipos que se ocupan dos parques, que é algo moi sí. importante para nós, sobre todo con este período de inmenso calor e un sitio de frescura. Estuve falando cun xoven aprendiz que acaba de empezar e que lle dixo, onde vas, en francés, e dixen, e onde vai de vacacións? E me di, eu vou a Ferrol. E dixen, home, eres galego? Efectivamente, un fillo de galego. Claro. Que quero che dicir con eso de que estamos moi integrados e somos parte esencial, importante da vida social, económica e política de Xinebra. Se non teño malo o dato, é 41 milleiros, non? De galegos en Suiza. Sí, é Sí, así, é correcto. sí, a maior parte deles están aquí en Xinebra. Hai moitos tamén no Jura, en Delemón, por exemplo, en Viena, pero moitos deles aquí en Xinebra. Sí, sí. Eso empezaron a chegar no 59, os primeiriños, no 60, esa nova inmigración chegaron en aqueles anos. Sí, a diáspora é permanente. Xogaron un papel importante os españoles, os galegos, claro, pero non só os galegos, Sí. Un papel importante polo aporte económico, la contribución de forzas vivas e novas para que este país, pero tamén, iso se sabe menos, para o país de orixen, non só polo feito de que moitos deles mandaban os cartos a Galiza a familia, Claro. invertían en pisos, etc. Pero tamén moitos deles empezaron a coller conciencias sociais e políticas máis agudas ao chegar aquí a Suiza, que era un país democrático, con sindicatos, con partidos políticos, vindo de un país dunha forte dictadura, porque hoxe co tempo pasa e se olvida, pero a dictadura franquista en España, en Galiza, entre os anos, claro, desde o final da guerra, 40, 50, foi moi dura, sobre todo para todos aquelas e aqueles que non estaban de acordo. Si usted estaba de acordo non tiña problemas, claro, Claro. pero aquel que non estaba de acordo. Entonces, ese aporte dos dous lados é moi importante para as dúas comunidades. Sí, se decía que é unha diáspora permanente, eterna. Aquí temos, por la lei de memoria, agardando uns 600 milleiros de expedientes, estou entre eles, e va a levar moitos anos para acadar ese dereito que temos. Se pudese facer a nacionalidade galega sería mellor, pero non nun sentido político soamente, pero a propósito disto, como imos a falar un pouco, se che parece tamén de política, como estás vendo estas cuestións que se dan agora coa ultradereita que ameaza con estas políticas segregacionistas, non? Hai moito lío co iso. Logo, hai un pouco tempo diches tamén unha conversa sobre o avance da ultradereita en Europa. Que reflexión? Sí, é unha situación bastante preocupante porque os valores que vehicula
a extrema dereita, primeiramente, pois o sabemos de maneira histórica, son valores antidemocráticos. Por un simple feito, porque supón que os que deben ser máis favorecidos ante todo son certas comunidades, non solamente as comunidades do país, que dentro do país que certas comunidades. Entonces eso conleva a desvincular a sociedade, estructurar a sociedade. Eso para min xa é o primeiro problema. En un país como o noso, que é un país de discusión, de concertación, por exemplo, Suiza, que é un país rico, hai comunidades católicas e protestantes, xente que fala alemán e xente que fala francés e italiano, xente máis rural que a xente de ciudades con valores un pouco diferentes. O que sempre fixo o valor de Suiza, en iso é un exemplo, que non é un país que se fixo por conquista, sino por adhesión. Os diferentes pueblos pues, quixeron adherir á confederación, con un respecto sempre das minorías. O que fixo a riqueza, o que fai a riqueza dun país é o seu dinamismo. E hoxe sabemos que o dinamismo moitas veces da populación migrante por cuestións obvias, porque ven a un país novo, con aspiracións, con afán de integrarse, con afán de dar un futuro mellor aos seus fillos, pois é un símbolo de riqueza económica, pero tamén de riqueza cultural, porque con aportes novos. Suiza é un exemplo fantástico, Xinebra é un exemplo fantástico. Hoxe en Xinebra, na cidade de Xinebra, a mitad da población non ten o pasaporte suizo, a mitad. E a outra mitad que queda somos nós, os Gómez, os González ou os italianos ou os portugueses, que temos todos un orixen estranxeiro, forasteiro. E se contamos toda a población que ten polo menos un avó estranxeiro, chegamos a máis do 80%. Ese é o que fai o dinamismo do noso cantón. O noso cantón e a nosa cidade é un cantón rico, con moita riqueza, o cal conleva certos problemas sociales cando un é moi rico, porque hai a distanciación entre os que ganan moito e os que ganan pouco, pois se acentúa. Entonces, eso é unha riqueza para un país. Non entendo esas certas posicións, efectivamente, que de moitos países que din, pois non queremos inmigrantes, porque iso vai conlevar a un momento dado unha pobreza do país. O que pasa é que o liberalismo, a dereita, confundía unha apertura social, unha apertura á populación migrante ca mundialización, que a pérdida da produción local, dos postos de traballo locales, xogando a veces entre a populación estranxeira e a populación nacional. Eso é o que levou tamén certas disparidades. Pero é importante de ben entender que a emigración é históricamente, eso se demostra, en Ginebra, Suiza, o demostra ampliamente, que a emigración é moitas veces unha riqueza, unha gran evolución para un país. Eu que son de orixen galego, que a miña familia ven de Galicia, non podo dicir, non podo renegalo, porque eu me enriquecei como meus pais deste país, non solamente económicamente, tamén culturalmente, e o contrario tamén é certo, porque esos inmigrantes enriqueceron, contribuíron á riqueza deste país e tamén a aportes culturales orixinales, novos. Por exemplo, moitas veces as relacións cidadáns é importante entre de feito moitas debido á populación estranxeira. Hai unha cousa, non, que falaba o outro día co Esteban Boxler, un compañeiro daqui, o noso director
camas e iso, que non entendemos que ten a ultradereita que atrae os votos da moita xente, en especial xente traballadora, que despois sufrirá as consecuencias das políticas que eles mesmos elixiran, non? E mira aquí, en Argentina, por exemplo, tamén, non? Os ministerios da mulleres, o que pasou co iso, as políticas de enormes reduccións de orzamentos para discapacidades, e todo iso, que pensas, ti? Bueno, logo hai que mirar con moita cautela esa lenda que di que a clase traballadora vota hoxe pola extrema dereita. Hai un fondo, efectivamente, dunha parte de xente que perdiu o emprego, sobre todo debido á mundialización, e que viron un aporte de unha población obreira nova que a ven como oponente, como aqueles que lle está roubando os postos de traballo. Eh, cando se analiza os votos da extrema dereita, por exemplo, sobre para ver exactamente donde a extrema dereita ten máis votos, non é en comunidades, en comunas, en municipios donde hai moita inmigración. Sí. A veces son das cidades onde hai moita inmigración, pois esa extrema dereita non fai os votos tan importantes como os fai a veces en municipios rurales. Entonces é debido tamén, hai unha mezcla, despois hai que mirar país por país, porque hai unha mezcla de pérdida de como se di en castelán, de repères, se di en francés, de valores a un momento dado tradicionales que a sociedade está cambiando, e entonces se mezclan con eso, efectivamente, unha necesidade da inmigración, porque a nosa población está envellecendo, non produce suficientemente mano de obra. Entón, hai un pouco esa mezcla, a pérdida tamén da participación estatal, municipal, dos poderes públicos na política de todos os días, debido a políticas liberales que ha visto pois reducir a un momento dado, che falo de Europa, cada país é un pouco diferente, que ha visto, por exemplo, municipios en que con pérdida de políticas públicas, de participación na ciudad, para recoller basura ou para un momento dado ter políticas sociales. Entón é un pouco esa mezcla. Eu creo que para combatir a extrema dereita, a primeira cosa que se necesita é manter a cohesión social, e se mantén a cohesión social con políticas públicas nas cales, efectivamente, pues siga habendo servicios públicos, servicios á ciudadanía. Porque, senón, que pasa? Pois hai o que se di, funlle pedir para tal axuda social, non ma deron, e che ven outro que se di, a ti non che deron, pero aquel dali, ves, que acaba de chegar, pois como forasteiro, como vendo estranxeiro, pois yo deron. Entón se crea esa lenda urbana, dicindo de que pois, os estranxeiros benefician máis. A veces é certo, pero non é porque veñan a aproveitar. E a veces é certo porque históricamente a populación emigrante é a populación pobre, é a populación traballadora, principalmente. Son os oficios que moitas veces os locales non queren facer. Entonces, cando é unha populación máis pobre, pois para unha integración social a veces se necesita máis axuda. Entonces, aparentemente, ou aparece, de que algúns din, se axuda máis os estranxeiros que os da casa. O feito é que os estranxeiros de nacionalidade ocupan na estratus social postos máis baixos con máis dificultade. E para manter esa cohesión social é normal que se teñan políticas públicas en función da clase social máis que da nacionalidade. Entón, hai moitas lendas urbanas deste tipo
como hai lendas urbanas que quere que automáticamente a clase traballadora hoxe vote casi exclusivamente pola extrema dereita, o cal non é certo. Se eu collo Xinebra, por exemplo, pois donde máis os partidos populistas fan son nos municipios rurales, donde hai relativamente pouco estranxeiro. É unha realidade que eu non invento, que esos que son feitos. A combatir hoxe, se collemos un outro gran exemplo perto de nós, que pode ser España ou Francia. En Francia é o abandono polo poder central do ámbito rural, do ámbito das pequenas e medianas cidades. Se invertiu moito, por exemplo, en grandes transportes ultra rápido entre grandes cidades, se deixou tamén toda unha forma de inversión en cidades medias e en cidades pequenas, con menos servicios públicos, médicos, sociales, etc. Entonces hai que cambiar hoxe un pouco ese feito. En España, pois eso tamén ocurre. Resultado de políticas liberales do Partido Popular, do Partido de Dereita, e co cal hoxe a extrema dereita pois vive tamén ou crece en ese ámbito. Hai outros factores, o factor da extrema dereita é sempre un pouco complexo, pero se acompaña de unha crisis política, crisis económica. Eso se viu nos anos 30 e eso se ve hoxe con unha presión, certo, migratoria importante, porque entonces se encontra enseguida un co malo da película, bouc émissaire, dicimos en francés, que é forzosamente o estranxeiro que non ten moitas veces nin voz nin voto. E cambiando un pouco de tema, Alfonso, para falar, esa todavía o poema A suor de Miguel Hernández no teu despacho? Teño entendido que é así. Sí, está ali ao fondo, ese de Aí, aí, ve? aí ao fondo. Está sempre conmigo, sí. Por que elexiche ese poema? Que representa para ti? Bueno, son tres cousas que, primeiramente, Miguel Hernández, que é un dos grandes poetas, dos máis grandes con Antonio Machado, antes da guerra, un gran poeta, un gran intelectual, un gran home, que foi maltratado, asesinado, porque polo maltrato que recibiu na cárcel, que ten uns poemas fantásticos que a menudo pois leo moito Antonio Machado, claro, o Caminante non hai camino que o sei de memoria, entre outros, e Miguel Hernández. Os comparo con Rosalía de Castro, que é Celso Emilio Ferreiro, para mí son o top, claro. E logo, sobre ese poema, hai uns dibuxos de Venturelli, que é un pintor chileno que conocín, Venturelli, que escapou a dictadura, entonces que fixo uns dibuxos moi bonitos sobre ese poema de Miguel Hernández, que é o Sudor, que é un homenaxe aos traballadores do campo, pero máis alá aos que producen, aos que teñen que son propietarios desa terra, que decidme el alma de quién son esos olivos, de quen é esa terra, que é daquel que a traballa, de quen é o fruto do traballo. Esa valorización do traballo é importante, ese respecto do traballo ben feito e do traballador, do que el fai, é algo para min primordial. Entonces, eso representa para mí esas tres cousas: a poesía, que me encanta, a loita pola democracia a través de Venturelli, tamén de Miguel Hernández, e sobre todo o respeto que lle teño a todas e a todos aqueles que contribuíron ás nosas riquezas a través do sudor e do traballo que fixeron aquí ou a través do mundo. Por eso é unha fixe
que sempre levo comigo. A levei comigo cando estuve polo mundo, porque eu viaxei moito, estuve vivindo en Khartoum, estuve vivindo en Teherán, en Irán, estuve vivindo en En Kenia, Sudán, sí. exactamente, en Georgia, en Tbilisi, e sempre o levei comigo, e sempre fui algo que, eso, por todo donde me desplacei, pois o levei comigo. Aquí o teño na miña oficina. Teño varios, teño este de aquí atrás, bueno, en fin. Cando É que vas por comeza, Ginebra xa che enseño. claro que sí, é que no mar atopa auga o seu paraíso desexado, e iso, Sí. iso. Está ben, non Efectivamente. tenía ego. Sí. Hai que lerlo, é unha fermosura, unha ledicia ler iso. Sempre falas do teu avó, non sei o seu nome, Sí. Manuel, Manuel. Manuel Cruz. Teño esta Sí, imaxe sí, que sí, atopei sí, nas redes, sí? sí. Que sentes cando ves esta fotografía? É belísima, collidos das Sí, mans. meu avó debe ter aí casi 60 anos, 59, 60 anos. Fai poucos anos que volviu a obter a posibilidad de volver a traballar no ensino, a enseñar, porque despois da guerra non solamente anduvo escapado, anduvo escapado e escondido. E logo estuvo na cárcel, e Salió. logo efectivamente, e logo estaba prohibido de ensino por haber sido Claro. republicano durante moitos anos. E que as leis da amnistía a mitad dos anos 50 pois pudo empezar a recuperar o ensino. Primeiro en terras lonxanas, tuvo que ir a provincia de Santander, bueno, en fin, fora de Corme. E a partir desos anos, un pouco antes, un pouco antes de eu nacer, pois volvío a enseñar en Corme. E moitas veces, bueno, falo moito do meu avó, pero se olvida moito de falar das mulleres, en este caso da miña avoa, porque eran 4 fillos, e cando estuvo na cárcel a que levou a casa, a que mantuvo a familia era a miña avoa. Tamén o pai de meu avó, non? O bisavó, que era moi perto de meu avó. Pero a miña avoa tamén tuvo, claro, un papel moi importante na miña vida. Tamén foi un exemplo de devoción cara as dificultades do seu home, pero tamén de levar adiante a familia. Casi enseguida pues, montou un pequeño comercio ali en Corme que vendía un pouco de todo. Parece ser que un dos señores que lle vendían vender mercancías era un tal Amancio Ortega, conocido hoxe por ser o dono de Zara. Aos principios, pois iba polos pueblos a vender os produtos que fabricaba ca súa muller. E parece ser, non sei se é certo ou se é unha lenda da familia, que tamén pasaba por Corme, estuvo varias veces presentando mercancías a miña avoa. Che falo, efectivamente, dos anos finales dos 50, principios dos 60. Sí. Lémbrame o seu nome da tua avoa. Sí, Lola, moi bonita, Dolores, pero lle chamamos Lola, que tiña dous apellidos que só se ven en Corme, chamábase Lola Cousillas, doblemente Cousillas. Os Cousillas só veñen de Corme. Entonces, son Cousillas, pola miña avoa, son un chinito polo meu avó. Somos a familia dos chinitos, é un pouco complicado que o avó de meu avó, o avó do meu avó, creo, pois estuvo en América, e volvió da América, non sei se foi estou estudiando en eso, buscando documentación, non sei se foi
na guerra do Callao ou se foi na guerra de Cuba e volvió con pouco de cartos. E volver con pouco de cartos, mellor non saber como se fixo. Eu vou dir que porque había montado un coto de xogo no barco onde estaba, en fin, pouco importa. E montou tamén un comercio onde se vendía de todo. E daquela xa se conocían os chinos por ter esos comercios onde se vendían de todo. Entón chamaron o chino. E a chamala o chino, pois o fillo era Chinito, que despois volviu a ser chino. E o fillo tamén Chinito, que foi chino. Entonces ahora somos a familia dos chinitos. Que vida fermosa, Alfonso, tan atribulada, tan aquelada e con tantas cousas, levas unha vida fermosa, Alfonso. Tuve moita suerte. A sorte que fixeches tamén, non? Que dende as piares, que son as nosas aboas, as nosas nais, como contas ti, e todo iso. Alfonso, non quero rematar a entrevista porque veñe a emoción galega e todos terminamos coas aguas, pensando nas nosas aboas, as nosas nais e todo iso. Unha le dice, Alfonso, e moitas grazas por esta conversa fermosa e tan agradable. A ver se paso por aí un día destes. Cando veñas para Bos Aires, aquí estaremos agardando con todo o que che podamos agasallar, ¿sí? Con un asado, por suposto. Aperta enorme, Aperta. Alfonso. Moitas gracias. Unha aperta. Chao, chao. Un abrazo.